Xa en agosto, o Partido Socialista propuxera ao equipo de goberno a posibilidade de investir parte dos fondos do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, correspondente a este ano, na mellora integral das instalacións, para darlle así solución ás graves deficiencias existentes no edificio, tanto a nivel estrutural como tamén en materia de seguridade, moitas veces demandadas pola comunidade educativa do centro. Para os socialistas, as actuacións realizadas polo Concello ata o de agora son apenas parches e non solucionan as necesidades reais que presentan as instalacións a día de hoxe. De aí que lle pidan ao goberno local que se sente a negociar co consorcio unha posible remodelación integral do edificio. Esa solicitud de actuación integral xa se solicitou en agosto ao Concello, donde víamos un poquinho a necesidade de poder resolver as deficiencias estruturais que ten o edificio e garantir ás familias a seguridade necesaria como para acudir a ese centro infantil e a facer a súa actividade habitual. O que estamos vendo é que as actuacións que se fan son parches e poden solventar de forma puntual algún tipo das deficiencias, pero o que lle estamos dicindo ao Concello é que utiliza os mecanismos necesarios, que establezca unha relación de convenio co consorcio para conseguir os fondos necesarios e solventar realmente os problemas estruturais do centro. Para o PSOE Rianxeiro este é un exemplo máis da falla de planificación do equipo de goberno, que a día de hoxe carece dun proxecto de concello. Intentar acertar realmente que as inversións que ten que facer Rianxo e ter un proxecto realmente de concello, que é o que votamos un poquinho de menos, e o que sí que percibimos son actuacións un poquinho desestructuradas e que non lle dan realmente a consistencia aos proxectos que debe ter Rianxo. Necesitamos planificar, necesitamos estructurar e ter un proxecto realmente a largo plazo, que é realmente o que votamos de menos. Non se pode achacar mala xestión a este aspecto porque, como ben dixemos anteriormente, xa había deficiencias no edificio por non facer o mantemento adecuado. O que sí que lle corresponde ao goberno actual é establecer ese anexo de comunicación co consorcio para solventalo. E o momento era no momento que dispuxemos dos fondos provinciais.